Boa tarde a todos e a todas. Señorías, nos atopamos diante dun debate xa antigo, aínda que a ver recente en términos históricos. As orixes da educación pública obrigatoria sitúanse no século XVIII, no Imperio Prusiano, onde o rei Federico I, seguindo as teses do despotismo ilustrado, establece un sistema educativo estatal, público, gratuito e centralizado, co único objetivo, de conseguir cidadáns dóciles, disciplinados, obedientes, en definitiva, de conseguir súbditos. Temos que situarnos nese contexto da Europa do século XVIII, marcado pola Revolución Francesa, en a que a educación era concebida como un medio de control social e de preparación do cidadán para os fins de Estado. Nomeadamente, formar soldados obedientes para o exército, traballadores sumisos para a industria, funcionarios subordinados para a administración e, por suposto, conseguir uniformidade nacional de pensamento. Era, pois, unha educación orientada aos resultados e onde calquer método era justificado en aras da súa eficacia, incluído o castigo físico, o aprendizaxe memorístico, o ensino da revisión, a separación de nenos e nenas. En definitiva, nos situamos diante do que será en chamado un currículo pechado e inflexible. A chamada educación prusiana, que era a súa vez herdeira da educación espartana, estendeuse rápidamente por toda Europa e os Estados Unidos do principio do século XIX. En España, tivo un fiel reflexo nos plans de instrucción pública de 1836, 1838 e 1845. A propia palabra instrucción deixa moi claro cal era o enfoque educativo desas leis educativas. Pero ademais de contar con abundantes defensores, este modelo educativo contou tamén con notables detractores. Por exemplo, o tamén prusiano e impulsor do crasismo alemán Friedrich Krauss, que defendía un modelo de educación integral do individuo e que situaba a persoa no centro de toda actividade educativa. O chamado krausismo tivo en España notables influencias, entre as que destaca a coñecida e célebre Institución Libre de Enseñanza, fundada en 1876 e dirixida primeiro por Ginés de los Reyes e despois por Manuel Cosío. Os principios da Institución Libre de Enseñanza eran a educación integral da persoa allea a toda peculiaridade religiosa, a coeducación, a interacción mestre-alumno, por tanto, a pedagogía activa, a cooperación coas familias, a ausencia de castigos físicos e a importancia do xogo para o aprendizaxe. Conseguiu, sin dúbida, o máis importante intento modernizador do sistema educativo español, finalmente cercenado polo golpe fascista de 1936. A Institución Libre de Enseñanza, xunto co Centro de Estudios Históricos e a Residencia de Estudiantes, foi nai e semente da xeración do 27, de Guillén, de Salinas, de Alberti, de Lorca, de Damas Alonso e de tantos outros exiliados ou asesinados polo réxime franquista. O que moi veces se conta na historia sempre silenciada de Galicia é que a Institución Libre de Enseñanza tivo a súa lise precisamente en Galicia, nunha protesta universitaria da Universidade de Compostela en 1875, na que os profesores dirixiron un escrito de protesta ao rector Antonio Casares, curiosamente tataravó do actual rector, un escrito de protesta sobre un decreto no que se cercenaba a liberdade de cátedra. Esa foi a mecha que prendeu nas protestas de Madrid, onde foron expulsados os catedráticos que fundaron precisamente a Institución Libre de Enseñanza no ano 1876. A Universidade Galega, por tanto, nunca foi ese morno ente que se pretende amosar, como tamén se demostraron nas revoltas estudiantís contra o franquismo en xaneiro de 1968, que foron precursoras do mes de maio do 68 francés. Como tampouco soe recordarse que a Institución Libre de Enseñanza tivo continuación en Galicia durante o propio franquismo, como por exemplo a través da obra do filántropo Antonio Fernández López, que constituiu a Granxa de Barreiros, a Granxa Escola de Barreiros en Sarria, dirixida por outro ilustre galeguista, Avelino Pousada Antelo, e o Colexo de Fingoi en Lugo, onde impartiron docencia Méndez Ferrín e Bernardino Graña, entre outros. Non podo deixar de recordar aquí as leccións do profesor Hermino Barreiro en materia de historia educativa. Porque, señorías, cando falamos de igualdade na educación, estamos a falar de historia da educación, de un dereito, o da coeducación, o da igualdade, o do dereito á educación universal, conquedido despois de moitos anos de loita e de progreso, interrumpidas veces, quebrada outras, como está a acontecer neste momento. Estamos a falar de grandes rasgos
y a grandes rasgos de dos modelos de educación. Un modelo educativo de origen prusiana, como digo, que define un currículum pechado, centralizado e inflexible. Un currículum que debe ser asumido de xeito pasivo polo alumnado, que a través do esforzo e o sacrificio debe superar as probas que o sistema lle pon. Un modelo educativo superado pola historia, adaptado polo capitalismo nunha escola fordista, na que 25 nenos son sometidos ao mesmo estímulo, á mesma hora, esperando que ofrezcan o mesmo resultado e a mesma resposta. Por suposto, neste sistema, as pezas defectuosas son rechazadas e abandonadas. Un modelo de filas ordenadas e de timbre de entrada e de saída, no que os mellor dotados superan mellor as probas e as dificultades, e que, polo tanto, é un sistema determinista e injusto. Unha educación onde os suxeitos son obrigados a competir, e onde a competitividade é o motor de aprendizaxe. Un modelo no que as personas son reducidos a números, notas e cualificacións que constitúen o DNI do seu propio rendemento. E todo isto volve a acontecer agora coa 11. É terrible o salto atrás producido en tan pouco tempo. Unha educación centralizada, empregada como arma de Estado para manter unha sociedade acrítica, sumisa, coaccionada e dócil. Pero, sobre todo, un modelo fracasado. Un modelo fracasado e superado pola ciencia, xa a finais do século XIX e principios do XX, co surgimento da propia psicoloxía como ciencia empírica e os descubrimentos producidos na estrutura cognitiva do aprendizaxe, se produce unha verdadeira revolución no que foi a pedagoxía e no que é a pedagoxía e a didáctica. A teoría do aprendizaje significativo de Ausubel demostrou que os alumnos son os protagonistas do seu propio proceso de aprendizaxe e o mestre é un mediador imprescindible nun proceso dialéctico activo por parte das dúas partes. A teoría da zona de desenvolvimento potencial de Vygotsky, na que se demostra que para aprender, os nenos e as nenas deben enfrentarse a contidos suficientemente afastados para ser un reto, pero suficientemente cercanos para poder ser abarcados. A teoría constitutivista de Piaget, as teorías motivacionales de Maslow, as teorías sobre as expectativas de Rosenthal e o seu famoso efecto Pygmalion demostraron, ademais, que máis allá das capacidades do alumno hai factores externos decisivos que condicionan o seu aprendizaxe. E moitas outras. Todas estas aportacións da ciencia, todas elas, implicaron o establecimento de currículos abertos e flexibles na maior parte dos sistemas educativos dos países punteiros. Uns currículos que fan fincapé nos procesos, non solamente nos resultados. Os gobernos entenderon a necesidade de que os centros contaran con maior autonomía para conseguir unha intervención educativa contextualizada. E desa maneira, atender a diversidade do alumnado. Autonomía, diversidade, descentralización son as características que mellor permiten atender a diversidade na escola. Pero máis alá de modelos educativos, a cuestión é que consecuencias ten para o alumnado e para o futuro da sociedade os sistemas educativos que existen en cada país. Decir que escola queremos implica decir que sociedade queremos. Dous exemplos paradigmáticos, Corea e Finlandia, ocupan o primeiro e o segundo lugar dese ranking que é o informe PISA e que tanto emprega o Partido Popular para justificar as súas contrarreformas. Pois ben, en Corea, un neno pasa unha media de 10 horas na escola. A maioría deles acude a clases particulares ao sair do colexio. A familia media coreana gasta 400 euros ao mes en academias. Corea é líder mundial na tasa de suicidios entre menores de 24 anos. O 8,8% dos mozos e mozas reconhecen ter pensado alguna vez no suicidio. O 53% dos suicidios están vinculados a exceso de competitividade nas aulas. Sin embargo, o caso de Finlandia, os nenos empezan a escola aos 7 anos. Os nenos teñen o mesmo mestre en todas as materias durante os 6 primeiros cursos. Non hai notas ata pasado o 5º ano da educación primaria. Non se busca fomentar a competitividade, nin as comparacións, senón o coñecemento e o crecemento integral. A educación é gratuita, dende infantil ata universidade. Teñen 678 horas lectivas ao ano, frente ás 875 que temos en España. Por tanto, dous modelos diferentes e unhos resultados diferentes. Hai unha cousa única que teñen en común,
o gasto en educación, o de Corea, por arriba del 7%, o de Finlandia, supera o 11%. No caso de España, gasto en educación por debaixo do 5%. Por lo tanto, y seguimos baixando. Os gobernos do Partido Popular teñen iniciado, xa remato, señora Presidente, unha serie de medidas de volto atrás no eido educativo, que recortan recursos públicos destinados a educación, compaxinando con un retroceso con medidas de carácter ideolóxica. E iso é o que nos condena a un suicidio no futuro, un suicidio que tardaremos decenios en recuperar. Por lo tanto, o que hai que insistir nesta cuestión é que o Partido Popular está a rematar o dereito á educación pública, laica, gratuita e universal. Non existe igualdade na educación e co Partido Popular se reabre o Ministerio de Instrucción, co cal lamentaremos as consecuencias no futuro. Nada máis.